Como están colocados os mobles dunha casa? Por donde sair en caso de incendio? Que material de produción se precisa para a limpeza? Bueno, xa é obligatorio que as persoas que teñan na casa unha empregada do fogar cumplimenten un novo e obligatorio formulario, senón serán multados. Hoxe queremos sair de todas estas dúbidas. Belén Vara, contanos como funciona. Tereta, onde se pode descargar este formulario? É un formulario online. Moitas veces a xente non pode facelo porque é un pouco difícil a veces, sobre todo a xente maior, non? A xente maior que non pode facelo online. Hai empresas como a nosa Allendo que facilitámoslo tamén. Entón, é moi doado, é moi doado. Moitas gracias, seguiremos falando deste tema aquí no Termómetro. Grazas. Como formadora, contame, en que consiste este novo plan? Este novo plan é un plan de riscos laborais para as empleadas do fogar. É un plan que o primeiro que teñen que facer aos empleadores, as persoas maiores, as persoas que contratan a unha empleada, o que teñen que facer é un cuestionario online que moitas veces non é moi doado. Entón, como non é moi doado, nós o que facemos dende a nosa entidade, Allendo, é facilitado moitas veces porque moitas veces non saben como podelo facer. É doado se a xente sabe manexar o internet. Ben? O que teñen que facer é comprobar que riscos podes ter no fogar. Por exemplo, se ao subir unha escaleira pois teñes algunha dificultade, se a escaleira é plegable ou non, se os sós son resbaladizos ou non, se teñes o certificado CE dos electrodomésticos, son cousas moi doadas, o que teñemos no fogar. O que pasa que é un poquinho complicado facer o papel. Claro, pero que non se asuste ninguén, que pode facer todo o mundo, senón, pois asistimos a un sitio como este para que non lo fajan. Imos, pois nada, xa vedes, compañeiros, que así son as declaracións sobre este novo plan de riscos laborais.